Cando o mar está en calma ainda tremen as ondas, porque saben a furia que garda o temporal. Hai un corvo nas augas misterioso e terrible que sinala no vento un rumbo que non há. Que o mar é a nossa dança, o mar marinheiros, que o peixe é o nosso pão. O mar marinheiros, que o mar é a nossa dança, o mar marinheiros, que o peixe é o nosso pão. A instalação das gaiolas para o cultivo do salmón na ría de Muros e Noia representa outro episodio da confrontación entre dous modelos de obtención de alimentos. Por unha banda, o da pesca de baixura e o marisqueo e os cultivos mariños, que aproveita os recursos propios e depende do bo estado das rías. Por outra, o modelo da acuicultura industrial intensiva que fabrica que os peixes encadea e deixa graves danos no ecosistema acuático. A pesca artesanal e o marisqueo baséase en aproveitar a grande riqueza biolóxica das rías. Xera máis emprego e deixa máis valor engadido nas comunidades locais. A piscicultura industrial, tanto na terra como no mar, busca xerar grandes cantidades de peixe barato mediante a concentración, alimentación forzada e o uso masivo de antibióticos e produtos químicos, cunha ridícula creación de emprego. Tampouco contribúe a evitar a sobrepesca, porque os pesos de salmóns e rodaballos fanse con fariña de peixes esquilmados polas frotas industriais de todos os mares do mundo. As organizacións asinantes estamos mobilizando a prol do desenvolvemento sustentável da pesca e da acuicultura en defensa das nosas rías e dos que nelas traballan. Queremos lanzar á sociedade unha mensaxe de alarma, pero tamén de responsabilidade sobre o estado do mar e das rías. De alarma porque os ecosistemas marinhos están seriamente ameazados pola responsabilidade e a cobiza de que só ve neles unha fonte ilimitada de recursos para explotar unha cañería na que botar todo tipo de fugallos sen parar nas consecuencias. A pesca artesanal, tradicionalmente sustentável e respetuosa cos recursos do mar, esmorece, mentre que se impoñan políticas pesqueiras orientadas á grande industria extractiva que especula co dereito á alimentación dos povos. Aos mariñeiros só se lles permite escoller entre o desmantelamento das estruturas pesqueiras artesanais para, como propón a Unión Europea, poñerse a pescar plásticos ou os empregos en precario da piscicultura industrial, que lle rouba a capacidade de producir en alimentos e contamina o seu medio de vida. Exiximos da Administración a retirada dos proxectos de acuicultura intensiva do salmón na ría de Muros e Noia. Demandamos o apoio decidido dun modelo extractivo sustentável, baseado na pesca artesanal, no marisqueo e nos cultivos mariños de bivalvos, e centrado na conservación dos ecosistemas. Denunciamos o recente acordo do Consello da Xunta de declarar de interese público a acuicultura en Galicia, sen facer distinción entre os cultivos mariños sostibles de bivalvos e a piscicultura intensiva de peixes carnívoros. Este acordo fraudulento vai permitir a instalación nos terreos protegidos pola Rede Natura de macropiscifactorías de peixe e vai facilitar os trámites legislativos,
relaxando os criterios ambientais e dificultando a participación cidadá na súa avaliación. En contra do que pode aparecer, esta declaración de interese público de agricultura supón un desprezo á agricultura sostible de bivalvos, que sufrirá a contaminación dos residuos fecais, antibióticos, químicos, etc. E que terá que competir polos espacios no mar coas gaiolas de peixes carnívoros e en terra con grandes instalacións industriais. Reclamamos a elaboración urxente dun plano estratégico contra a contaminación mariña, con objetivos concretos, temporalizados e orzamentos, que procure a eliminación dos focos de contaminación puntual e difusa no litoral, así como a minimización do risco por verteduras accidentais e mareas negras. É preciso tamén garantir a responsabilidade civil ilimitada para as actividades industriais que potencialmente poden causar daños ao medio marinho. Polo tanto, reivindicamos a ampliación das áreas mariñas protegidas, refugio e sementeira de biodiversidade que permita manter unha actividade extractiva sustentável e garantir o futuro das comunidades que viven no mar. O tesouro das nosas rías, fonte de vida, sustento e identidade do noso país, ten que preservarse para as xeracións vindeiras e a nosa responsabilidade e o noso compromiso. Coas nosas rías non se xoga. Sardiñas todos. Están por as cofradías, a de Noia, a de Porto Sil, a do Son e a de Moros. Así que, bo aproveito a todos. Este sí que vos peixe, non vos salmón.